Os casos de coronavirus non paran de medrar en Cambados. Hoxe a vila rexistra 52. Pois a verdade é que sí que preocupa, pero bueno. Bueno, eu fago o que fago os demais, levar a mascarilla, máis ou menos o que fago os demais. Como non vou estar preocupada? Estou deseando que me poñan a segunda dose da vacuna. Pois si estou preocupada, penso que a xente ten pouco sentido. Detrás desta situación hai dous gromos familiares que multiplicaron en cuestión de días o número de casos activos. Case que a metade dos casos que temos veñen de 2 gromos, pero eso, dende logo, non implica que se deba baixar a garda en ningún momento. A veces a irresponsabilidade duns poucos pois aféctanos a todos, non? O municipio sitúase dende hoxe no nivel alto, pero ante esta situación, na vila, todo o mundo dá por feito que mañá a Xunta vai anunciar que pasan ao nivel máximo. O comité clínico reúnese mañá e agardamos pois que sí, que probablemente tomen a decisión de pasarnos a nivel máximo con todas as consecuencias que trae iso, non? Estamos pasando momentos, apenas fai un par de semanas estábamos nunha situación bastante boa, agora estamos nunha situación moi mala. O nivel máximo onde tamén se sitúa agora mesmo Vilanova implicaría o peche da hostalería, que só poderá servir para levar. Nos va a afectar en todos los sectores, vamos, en los trabajadores, en nosotros, en todo, vamos. Un resumen completo ya, porque ya estamos hartos ya de abrir y cerrar. Fatal, como sempre, ahora que estábamos empezando a arrancar, pois outra vez para atrás. Volta a empezar, a ver por canto tempo, claro. Esperanza haina, pero o tempo que vai ser non sabemos, porque a verdade está subindo moito, hai moitos casos así de golpe, entonces. Tamén se implantaría o peche perimetral da localidade, da que non podería nin entrar nin sair ninguén agás causa xustificada. A min todo o que fajan para eso pareceme ben. Eso todavía non acabo de entender. De que mellor cerren aquí, cabran aí en Barrantes, pois outro revés. Do total de positivos que se rexistran hoxe na vila, 4 saíron do cribado feito onte, unhas probas nas que a participación non foi mala. Case que 1000 persoas de 1600, a ver, estamos falando unha porcentaxe lixeiramente por riba do 60%, bueno, valorámola positivamente. Gustaríamos que fora 80 ou 90, pero bueno. Ante esta situación, o goberno local estuda xa a cancelación do programa cultural das letras galegas que incluía diferentes actuacións e eventos ao longo de todo este mes de maio.